seu circuito galego quitaba a conserveira no interior, dicir, muchos Vicentiño e tal, claro, se parecen moi ben para os que están aquí. Eu pregúntome que fallou o sector, se, digamos, se Agustín agora que 4 anos non va a ter beneficios ningún, ou se... que fallece. Non, cada un seu sector, conservan os seus beneficios, nun escenario para ser uns quizás do turismo, que do minifundismo, a condición de Galicia, e todo ese tipo de cuestións, bueno, aquí, iso era Galicia. Entón, para vivir como galegos, como galegos que funcionan legales, primeiro un galiceiro vai pagar ya máis de 200 euros para que temos un profesional de calidade. Hai xente que trabalha nos gatos, cobra menos que unhas calixeras para menos de 200 euros, e esos son vinos, e son peces conocedores de vinos. Como, vai, por la xente, para la xente, son conocedores de vinos auténticos. Isto vai unha protesta, e todos realmente, aquí o problema é que non vos sentides explotadores, non empresarios, eso que aquí foi como se pide. Nunca vimos ao janteiro forrado, o que vendía os quesos e que tiñan mercedes, nunca vimos o que as bodegas, nunca vimos os explotadores dun país, non sei, hai a miña esquí, non queda ninguna lei, iso son estrictamente de FB. Realmente a solución é que o goberno de máis xudas que foi a posición partidaria dos futbolistas. Eu pregunto, se pasara eso, se aquí realmente está en unha posición partidaria, a desasociación, quitar os recursos de empresas privadas e dar eso que realmente o traballo toda a comunidade. Eu pregunto, expandir as áreas que se tornan un contexto de crisis, con a próxima crisis, unha financiera, e a próxima será a alimentación, claro, que está controlada por cá. En la descripción de los salarios, por favor, un pouco de atención.